Opa, xentiña da boa. Aquí cas sarviñas. Mira de courego, Que bonito. Da gusto. Tenes unhas sarviñas na casa, oye, solucionan de verdade, engrandecen os pratos. Ahora que chega o brao, o ourego e a alfábega. A alfábega fajo pestos para facer en pizzas e para facer ensaladas de tomate. A punta bala. Bueno, mirade que teño aquí. Mirade que teño aquí. E hoxe imos a cociñar un timbal de verduras, que imos a facelo. Bueno, para facer o timbal, as verduras que imos a usar vai a ser unha cabaciña, un par de tomates, un tomate mellor cheja, as ervas que a nosotros máis nos gusten, no teu caso, un pouco de perixel e un pouco de orego. Vou a cocer estas patacas, así con monda, despois pelo, e depois marco, ou xa vai directamente no timbal, perdón, a pataca vai ir no fondo, vai nos facer de base, de todo eso para que todas as salsas queden recollidas. Despois miramos. E o que imos a marcar vai a ser a cabaciña, os tomates e máis os cogomelos, vale? Despois imos a facer unha vinagreta co líquido este que é o resultante do asado dos pementos, con un pouquiño de aceite de oliva, un pouquiño de vinagre, unha cebola vermella, un pouquiño de ceboliño. Aquí teño un pouquiño de sal. Mirade, unha curiosidade, o que fixemos foi pelámonos e depois enfornamos a vel. Cal é a característica? Que agora, no momento de que quitas a pel e sale do forno, xa prácticamente tesa, porque despois ponse tesa de todo en contacto co oxígeno. Botamos sal ou botamos o pó das especies que queiramos e temos aquí un crocante espectacular, con moito sabor a pemento, máis a sal, máis o que lle queramos botar. Aí queda a idea. Este é un pemento verde, saruca xente, este é un pemento vermello e aquí penso que este é do amarelo. Si, este é do amarelo, pequena. Bueno, chamamos polo gran Rafa Durán, A ver por onde anda metido o miño este. Veña, Rafa, onde andas, compañeiro? Hola, Xoan, que amigo. Mira que pouco máis bonito. No Porto da Guarda, que é por onde entra o mellor peixe espada do mundo, aquí en Galicia. E se queres ventrecha, vouche levar a mellor ventrecha. O que pasa é que non sei o que é a ventrecha. O quejar da barriga, dejamos. Vale, unha parte do peixe espada. Perfecto, pois para iso está o reportero recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E, como sempre, vouche contar un chiste dos malos. Aí, para ti. Sabes como fai un peixe que cai dun edificio? ¡Tum! Aí irían risas, vale? Digo para ti, ou máis te quedes na casa. Juana, graciñas por recibirnos. A vos por vir. Representante da organización de palangreiros guardeses, dixen ben. Ben. Non quero meter a pata que despois tírame das orellas. Veño a por ventrecha de peixe espada. Ventrecha, que nós chamamos ventresca nós e a maioría da xente, non? Como a coñece. Entón tedes, non? E sei que é moi boa. Si, é moi boa. De feito, eu penso que a única ventrecha ou ventresca de peixe espada que se pode atopar, porque pode haber ventresca de atún, de bonito, de outras especies, pero de peixe espada, que é o noso, é o que coñecemos, somos os únicos que o facemos, porque somos a materia prima que capturan os nosos barcos, non? Se que o está chebo, vimos o orixe do produto, onde está o mellor produto sempre, non fallamos. De onde ven este peixe espada? Onde se pesca? Bueno, pois, aínda que a maioría dos barcos proceden daqui, dunha vila de pouco máis de 10.000 habitantes. A Guarda? Da Guarda, o que é o peixe espada captúrase en flota de larga distancia. Logo, en alta mar no Océano Pacífico, no Océano Índico, no Atlántico Norte, no Atlántico Sur, pero sempre lonxe da costa. Son barcos que pasan bastante tempo fora. O que menos tempo pasa fora pode estar 2 meses, pero temos barcos os que están alá no Pacífico, abrindo incluso caladoiros novos, que están ata 5 meses en alta mar sin tocar terra. Ata 5 meses? Exacto, aí onde collen o peixe espada, procésano a bordo e despois tráenolo aquí a nós para que fagamos unha clasificación, distribuamos e fagamos os produtos. Ultraconsélase a bordo? Exacto, collese, prepárase, ultraconxélase no momento a bordo, por eso sempre ben fresco realmente. Sí, e chega a peza enteira nada máis que viscerada, non? Exacto.
Que parte é a ventrecha, por certo? A entrecha é a parte da barriga, digamos. Da barriga. Que é un pouco a máis grasa, a máis blandiña. Máis tenra. A máis tenra, exacto, soe ser igual que os túnidos. A que máis gusta, ou, bueno, depende para gustos, o lomo tamén está moi bo. E unha receita? Unha receita, sí, con esa ventrecha. De entre tantas a que me poda vir a cabeza, pois agora sí que temos este clima, pois todo o que teña que ver con ensaladas, certamente. Un tomatiño de tempada. Xoanqui, vale o produto ou non? Me vale perfectamente, Home, claro, xa sabía eu que sí. Pois aí cho mandamos e dá boa conta dela. Graciñas por atendernos, Juana. A vos. A ver que fai. Xa o provei, Xa ao abrir, xa o provei. Cuidado, Cousa fina, Veña, imos a comezar xa marcando. Para iso, o que vou a facer é preparar as cousas. O tomate, si collemos e cortámolo en moi finiño, vai se nos desfacer. Por lo tanto, precisamos como de 1 centímetro, máis ou menos para arriba, vale? O corte. E imos a facelo ao final. Por qué? Porque ten moita humidade. Entón, ao final de todo, cando aquí non precisamos para marcar a humidade, non a precisamos, solamente precisamos un chisquiño de aceite de oliva, que é o que vamos facer, pero o tomate vai nos soltar moita auga, por lo tanto, xa non marcamos, xa comeza a cocer, por iso vai de último, vale? Eso pensado. Aquí o marcado, aquí vamos a facer o seguinte, mirade. Teño limpiña, toda a verdura, pasou pola súa auga, e xa teño limpiña. Así, un cunco para o lixo. Pero así, perfecto. Querede pelar? Vale, a pelades. Pensade que na pel das verduras é onde hai moita fibra e vitaminas. Bueno, cheja, Con este cheja. Ben, este tamén van a marcar. Estes tamén, a ver. Así, máis ou menos, vale? Ben. Xusto, ese teño que afialo, Cando non cortas o tomate, mal imos. Mal imos. Vale, e outro. Isto é que eu non tiro nada, porque eu despois, cando pecho a receita, eu sigo funcionando. Todo o que vedes por aí detrás, volvo outra vez a tixola e veña, se prepara para o equipo, Todo, non tiramos nada, No. Chéjame. Isto para aquí. Ben, por donde máis? Aquí. O que imos a facer con este ourego, e máis o perixel o teño lavado, pero o ourego voulle pasar un pouco en auga. Así. Sacamos as folliñas e picamos. Vale. Que ben ule, As erviñas frescas, home, as secas están ben, pero as frescas é que non teñen nin punto de comparación, Salen os alumes no momento que comezas así a partir, a picar, volve a salir todo eso para arriba, mi madriña, que rico. Que boas están. Vale, listo. Así, esto fora. Que isto, sabedes por que vale tamén? Para un caldiño, donde tedes as verduriñas todas, cando vos digo a última capa da cebola e tal, que para tomar en cru o mellor queda un pouco, vai para esa bolsa. E todo eso, despois facemos unha sopa, despois isto sí, evidentemente para o lixo. Pero a súa función a cumple, perfectamente. Bueno, vou deixar aí. Ben, aquí picamos as verduriñas todas, mirade. Aí. Queredes meterlle un allo? Vale. Un alliño triturado tamén, ou en pó. Cebola en pó tamén. Quédalle moi ben. Moi ben. Un cunco. Tiramos as ervas para dentro. Aí está. E agora, sal, pimenta,
e aceite de oliva virxe extra. Aí está. Teño 2 cuncos aquí, mira, ves? Viñeron os 2. Ti quedas fora. Culler. E isto é o que hai. Que vos parece? E de aquí vai para a plancha. O sabor é increíble. O aceitiño que sexa bon, O aceitiño que sexa bon. Bueno, pois é como unha ensalada morna o que imos a facer, porque isto é ideal tomalo, pero tomalo atemperado. Que atempera un pouquiño. Moi ben, xa temos aquí cocendo a pataca, voulle baixar 8, 7, 6, 5, en 4 mantén o fervor. Así que aí queda. Vale, ben. Vou a deixar a escoar estes pementos asados, porque todo o que soltaron quero aproveitalo. Todo non, o xusto para facer a vinagreta, cortar en brunoise e cortar moi pequeniño. E con eso, imos a facer unha vinagreta diferente, con moito sabor, moi rico, moi bonita. Ben, mirade, así, vedes? En anaquiños así pequenos. Vale. Vou coller un pouco de papel para telo a man. Así. Porque isto mancha. E despois as peles, cando se che pegan así, xa tes o papel e xa limpas. Ben. Vedelo xeito, verdad? E que imos a facer con ese líquido resultante que vai quedando aí? Con ese imos facer tamén, imos a traballar a vinagreta sobre el. Bueno, mirade unha cousiña. Vou facer unha cousa, vou a picar todo isto en brunoise, telo xa picadiño, e cando teña a pataca cocida, vémonos, vale? Do chisquiño dun ollo. Veña, agora. Candela a prancha, Xa teño o ferro, xa casi listo. Bueno, a pataca teño cocida, así que imos empezar marcando esta verduriña, vale? Evidentemente aceite non lle botamos máis, xa ten aquí. O aceite co seu cheiriño, co seu aroma. Primeiro, o máis duro, a cabaciña. Por un lado, por outro, e despois, o último, vai o tomate. Isto despois cortamos pola metade. Despois iso en outra tanda. Moi ben, vinde comigo. Pero aquí, porque imos a coller un cunco e co machucador de patacas imos a darlle un pouquiño de candela, vale? Así. Isto metemos aquí dentro tamén é outro parello. Oye, tirade polo clásico, O garfo, machucamos e xa está. Pero eu, se o teño, o ensino. Para que deixades as ferramentiñas, os xoguetes que temos, que son moi interesantes. Estou aí a ver se me entra todo. Isto facedes en 2 veces e xa está, Pero eu son así, a ver se entra todo. Xa xunto xa vai todo de golpe. Vedes? Non che dixo eu? Ahora teño que andar empurrando aí co dedo. Xa o teño, xa está listo. Ben, aí pouquiño a pouco vai saindo, vale? Queda moi ben, queda no seu xusto. Queda xustiño. Eso se non son tan animal como son eu, va desde pouco a pouco, costa pouco o traballo, Así costa un pouquiño máis. Vale. Veña. Un pouquiño máis. Aí está, listo.
aproveitamos toda a que queda por aquí, non tiramos nada. Aquí nas paredes, e isto, por suposto, tamén vai para dentro. Fora, fora, e veña, a pía. Como andamos por aquí? Como andan estas verduriñas? Cantando? Sa. Bueno, ai, que rico, que me mule. Cuidado, Cuidado, que aquí hai estalos. As verduriñas á prancha, bueno, á prancha, eu cando fago churrascadas, tamén caen, Ademais, agora, xa vos comentei, pero igual, me repito, dame igual. Sabedes esas, as grellas que hai agora, que antes usaban solamente para o peixe e demais, iso é ideal. A doble grella que se abre así. Eso para as verduras é que é unha fantasía. E agora incluso venden tamén unhas tixolas xa especiais para meter anacos de pemento e demais. Si non, a tixola das castañas. A tixola das castañas para facer ben limpiña, para facer aí uns tomates asados, unhas verdurillas asadas, encima das brasas. É un espectáculo, boísima. E se facedes así un aliño como este, con un pouquiño de gracia, non? De, ao mellor, un alliño, as ervas que lle metimos, así nos agora. É un espectáculo. Vale. Moi ben. Apagamos, fora. Isto xa non dá máis. Isto queda así perfecto. O dente... Si vos gusta máis pasada, eu incluso, mira, de verdad, eu hasta un pouquiño máis cruda. Xa veixo, non vedes como está feitiña? Mirade que brandiña está, como se enterra xa o garfo. Non tardas nada, en facer a cabaciña non fajades moito máis. E o tomate tampouco. O tomate e o ourego quedalle moi ben. Eso é. Veña, retiramos. Vale. E vale. Ben. Ideal. Moi ben. E por último, ven para acá. Aí está. Listo. Vou para aquí xa. Vale. A segunda parte. Vedes estes restos que quedan aí? Eses restos non ideal a limpar a tixola nin a frejala, non? Porque eso bon. Facemos así. E xa quitamos. Listo. Aquí empurramos así un pouco con el para baixo. Estimos a cortalo para que asente. E listo. Non vou usar estas 4 e listo. Aquí sí que empurramos un pouquiño. Axudamos a marcar, vale? Tamén fan sen nada, Aí. Aquí o temos, aquí non lle botei nada. Aquí como moito allo, perixel, un pouquiño de sal. E valdría tamén, perfectamente o ourego. Pero gústame, a mí os cogomelos así, encántame. Un pouquiño de sal, unha pouquiña de pimenta, sen máis. Listo? Igual. Que ben. Vale. A este puré, o que vou facer é botar un chisquiño de nada, de aceite de oliva virxe extra. Aí, nada máis. Un chisquiño, nada máis. Témolo. Faltalle un pouquinho aquí a este.
Aí vai. As ostras, estas están listas xa. Xa están brandiñas de todo. Bueno. E os champiñóns estes tamén, os portobelo, tamén están listos. Se os queredes máis feitiños, pois laminades. E punto, non ten outro xeito. Laminades un pouco e xa o tedes. A min así o dente é o xeito de facelas e de comelas. Vale. Encántame estes pratos. A verduriña a prancha vólveme loco. A mí, bueno, a verdade é que na miña familia a todos. De feito, de verdade que vos lo dixo, cando facemos estas churrascadas, ahora xa non pode faltar. Non pode faltar. Moi ben. Mirade. Collemos un pratiño, vou a dar a volta. Vou a por un prato que os teño aquí. Un prato chulo para empratar, non? Que pode ser... A ver, aquí hai salsa, hai unha pouquiña salsa, polo tanto... pero é moi pouca, é a da vinagreta. Non podemos poñerlle algo moi plano, pero sí podemos poñerlle algo así, por exemplo. Así. Ou incluso gústame este. Mirade que chulo. Vou usar este. Se. Creo que ven ideal, a medida, dixo xo eu. Ves? Que bonito. Ben, o fondo o metemos de pataca. Vale, entón aquí que facemos? Aquí, todo a vinagreta, todos os xugos que van soltando van a caer nesta pataca. Imos a subila un pouquiño. Subila quere dicir por aquí polos bordes. Vedes? Así. Non moito, pero sí, un pouquiño sí. Pois como un prato. Unha cousa así. Vale. E aí. Ben. Ben. Canto máis traballemos agora así e deixemos os bordiños todos ben limpiños e ben feitiños, máis bonito despois vai a quedar, vale? Veña. Isto fora. Agora. Poñemos un anaquiño así e un coitelo. Vou coñer estes tostadiños así. Este para aquí. Así. Este outro para este outro lado. Para aquí. Aí. O tomate xa vai enteiro. Por aquí, un. E despois, facemos así. Recheamos todo ao redor, vale, con el. Que rico. É que o arrecendo que ten, de verdade, é un espectáculo, Estar aquí co fuciño en riba é todo un espectáculo. Veña. Outra cabaciña? Eu penso que sí, non? Non, agora os cogomelos. E despois, ao final de todo, quero culminar con... Quero culminar co peixe. Aí sí que non quero disfrazalo ni metelo por ningún lado. Quero meterlle un pouquiño do seu aceite de oliva. E fora. Ben... Entrou. Aí. Este outro entrarame enteiriño por aquí. Eu penso que sí, non? Vedes, vai así. Moi ben. Que me queda? Queda o meu peixe. Imos a facelo. Vou coller un garfo limpo. 2 garfos mellor.
Aí vai o peixiño espada. Xa provei un lisco destes, é un espectáculo. Pero de verdad que é un espectáculo, Riquísimo. Vamos poñer unha borración, Isto é unha lata, xa vedes, o único que fixen é non quixen desmontar nada para que verades como veñen. Foi volcar, tal e como viñen, sin máis. Jo, que ben ule, Bueno. E que as verduriñas asadas, agora que estamos na primavera, e que, a ver, isto é un pratazo. De verdad, facedeo porque, aparte, xa podedes ter todo, a ser morno, non ten por que estar quente. Sabe moi ben así. Moi ben. Agora, collemos un cunquiño. Mirade. Un chisco de aceite de oliva do propio peixe. 3 de aceite de oliva. Temos aquí outro aceite. Vou usar este, Non vou usar este de aquí. Vou usar o do propio peixe. Claro, tiño outro preparado porque eu quero probar as cousas. Entón, se non me convence, non yo meto. Pero neste caso convenceume. Unha cullerada de vinagre. Ben. Unha cullerada do líquido, cullerada de media, do líquido que soltaron os pementos a asarse, vale? Un pouquiño de sal, evidentemente. Un pouquiño de pimenta, que non pode faltar. E aquí dentro metemos todos estes pementos, que os teño cortados así en brunoas, ves? Que me falta? O ceboliño, que vou poñer ao final, e un anaco de cebola vermella, cortada así, mira. Este fora. Pero a partir de aquí, así. Finiño, moi finiño, moi finiño, moi finiño. Así, sen máis. Mesturamos. Levantamos con xeito, con cuidadiño, vale? Así. A modiño, con xeito. Aí o temos, vale? Montadiño. A vinagreta. Podemos poñela en riba ou podemos poñela polos lados, é dicir, todo ao redor. Parece máis interesante e despois o comensal que sexa o que rompa o prato, de que vai así un pouquiño por riba, ves? Así. O que rompa o prato e que faga a mistura. Penso que sería o ideal. De verdad, é un espectáculo o arrecendo que teño ahora mesmo nesta cociña. Que rico, que rico. E despois, aquí xa empezamos ca conachadita, non sabedes? Pero collemos estas peles de pemento asado e culminamos con ela, que xa as teño salgadas. E poñemos unha de pemento vermello e outra de pemento verde. E listo para comer. Vémonos na esquinilla da mesa, no chisco dun ollo. Ella, ata agora. Para montar un timbal de peixe espada, precisamos asar uns pementos 30 minutos a 180 graus. Cortámolos en anaquiños pequenos e aliñamos co líquido dos pementos, o aceite da lata de peixe espada, o vinagre de mazá, sal, pementa e ceboliño fresco. Cocemos as patacas para facer un puré con elas. Cortamos e aliñamos a cabaciña e o tomate con aceite de oliva, sal, pementa, perexil e orego fresco. Nunha prancha marcámolos xunto cos cogomelos. Empratamos e listo para comer. Un pratazo, compañeiros? De verdad que este é un pratazo. Rico, es un poquinho de ceboliño que lle boto, sempre lle dá un poquinho de frescor por riba. E punto, non queda nada máis que facer aquí. Estou deseando xa meterlle o garfo. De verdad que sí. A mí o peixe volveme loco. En unha ensalada, facer así, isto comida sana, da rica, da boa.
Non me digades que non é doado, porque casi do produto que teñamos na neveira, por aí vamos marcando na prancha, se temos cebola, cebola, se temos un tomate, se temos unha berenxena, imos marcando, abrimos unha latiña. Se é desta calidade como esta, con este aceite xa temos o aliño feito. Un pouquiño de vinagre e despois meterlle un pouquiño de imaginación. Coller medio pemento asado e facemos. E se non, vai sen o pemento. Vai así tal e como vai. Bueno, amigos, amigas, compañeiros, compañeiras, un bico moi grande. Unha aperta a todos e todas e ata outro día. Chao.